Cansos de ver como os servizos cos que contaba a parroquia van minguando, os veciños de Corrubedo iniciaron unha recollida de sinaturas para demandar un caixeiro automático para a localidade. En 2011, co peche das sucursais da banca e do BBVA, deixaron de dispoñer deste servizo e contan tan só cunha oficina móvil que se despraza os martes ata a localidade. En Corrubedo hai somos 600 e pico censados e moitos son maiores. E teñen que depender de un veciño, un neto ou de alguén para vir a arreglar as cousas. E as persoas maiores non queren enseñarlle as contas Entón, que menos que un cajero. E despois no verano somos 10.000, 12.000 personas que vivimos aí. Tamén necesitamos o cajero. Este verano non veo ningún autobús, non apareceu o autobús. Entre semana a veces non ven tampouco, cando tiña que vir o martes, o sea que é necesario, é unha cousa moi necesaria. Bueno, hai moitas máis cousas, pero esta é unha das cousas necesarias. A ver se o Ayuntamento nos gestiona, porque está presentado aquí o Ayuntamento, a ver se nos gestiona a nosa petición, as nosas solicitudes. Ademais de contar cunha poboación de avanzada idade, Corrubedo é a parroquia máis afastada de Ribeira, cun deficiente servizo de transporte público, o que dificulta que os veciños se poidan desplazar ata o núcleo urbano para realizar as súas xestións bancarias. Corrubedo é unha parroquia que está moi alonxada do centro urbano, un transporte público deficiente que tamén estamos traballando para intentar mellorar esa conexión que hai co transporte público, e, polo tanto, tamén necesitan servizos que lle presten á parroquia e que non teñan que depender de familiares ou amigos que lles poidan trasladar ao centro urbano de Ribeira, e tamén, evidentemente, as nosas persoas maiores necesitan servizos próximos ás vivendas onde residen habitualmente. Os veciños aproveitaron a presentación de sinaturas no Concello para demandar tamén outras necesidades, como a mellora da sinalización viaria e do alumeado. O alcalde comprometeuse a ter en conta as solicitudes veciñais e trasladará ás entidades financeiras a necesidade de dotar a parroquia dun caixeiro.